Oxe, ven a pintar a mona. A mí me fai moita ilusión, eu quero lle moito. Eu quero lle moito a esta rapaza, moito. Sí, sí, moitísimo. Que oxe ven a pintar a mona a Land Rover, a grandísima Isabel Blanco. Que tal, Isabel? Pois fenomenal. Os galegos e as galegas sempre vades vestidos de negro, casi sempre. Ai, a mí encanta. É verdade ou non é verdade? É verdade ou non é verdade? Os galegos e as galegas. Pero é verdade ou non? Sí, Tú vai pola rúa. É que o Que galego... pasou? Excepto o tipo este verde de Patricia. Patricia, enseña iso. Bueno, polos zapatos. No, Pero o galego e a galega casi sempre vai vestido de negro cando debía ser ao revés, porque vivimos nun sitio que hai pouca luz, ou haber pouca luz, Cada debías vez a mí o negro me debías encanta. meter colores, E a non? miña Sí. boa sempre vestía de negro, a mí encanta o negro. Pero eu tamén Sí. visto outras cores. Pero hoxe pedía cores. É que hai que vestirse de cores porque está o tempo aí vimos. No, Sí, me pero digas, si hai alegría. bicho que dixo Diego Viaño. Que Dentro de 8 días Estoy para de tan- chover. Toma. ¡Qué alegría, por favor! Eso sí que é para celebrar, Pa martes da semana que ven. No, no, cala. Martes de entroido. Que aburrimento. Mira, Vivimos nunha nube, dime. Roberto hasta está máis novo, oiche, pensando Eu nas estou no meu mellor momento, O Roberto de Ai, verdade, eso rindo que o digas, sí. Rindo Sí, sí. que o digas. Isabel, que tal, como estás? Eu aquí encantada, Contoche, encontrome con contoche, Patricia. Contoche o que pasou. Ai, moitas gracias. Patricia ven todas as semanas aquí a Land Rover. Sí. Espera que lle fiache algo xa ao micrófono. Xa, E puxeron xa diadema como a Madonna. Que tal? E que as diademas? Que bicho xente conocido aquí. Unha chea detrás de... Sí, é que aí. sabes que pasa? Isto é unha Neste familia... programa hai moi boa xente detrás das cámaras. Sí, é Diante no. verdade, eso sí que Diante no, sí. pero atrás. Eso me encanta. É o mellor. É verdad? Sí. É Vale. verdade. Que bueno. Entonces, aquí A ver. temos un conflicto, digamos. Sí. Patricia ve unha vez á semana ao Land Rover e ten como unha sección que fala de cousas. De cousas. Fala de cousas. Cousas variadas. Pero tamén estás ti que hoxe eres a nosa invitada estrela, non? Isabel Blanco. Estamos facendo un homenaje á túa trayectoria. Que ben larga. Vale, Que riquiño. pero como non queda moito tempo, quedan 20 minutos de programa, Ajá. claro, eu quería facer a sección do que vai falar hoxe Patricia contigo. Moi ben. Que te Parece? parece? Bien. Moi Pois, contoche, sabes de que vamos falar? Non. Con Patricia, hoxe queríamos falar de cagar. Ai, bueno. Pois é un tema, Sí, está É ben. un É temiña... unha expresión moi fina. Bueno, pero dixo entonces, el. tú como Non, que dirías? si no. Pero tú como dirías? Vamos a falar de... Sí, Sí, eso. Sí. De- No. Sí, No, a ver. De ir ao baño. Sí. Dir ali, hai que ir ali, hai que ir. Mira, Hai que hai que ir. facer... Home, hai que ir logo, non vas a ir pola calle. No, a Tes ver, que ir. este tema E tes que ir rápido, non podes esperar. Eso é Rápido. verdade. Esa é a Moi clave, ben, a que rápido. sí. Tío, sabes ben. Rápido, Claro. claro. Non, claro. Non, quero dicir, é moi Isto saleu, importante. isto por que saleu isto? Porque Claro. o outro día, na semana pasada, veo a Almudena Cid, Sí. gimnasia rítmica, e eu dixen llegar a Almudena Cid que eu tiña un problema, que eu, Sí. por exemplo, eu vou ao baño, Sí. vou ao baño, Sí. sin móvil, bien, todo perfecto e tal. Ai, amigo. Ahora vou ao baño, co móvil e dúrmense as pernas. Claro, pero que ti estás dando a clave. Unha cousa... Non lles pasa a ustedes isto? No, darme si ya Pero, espera, espera, Almudena dixo, eso solo vos pasa aos homes. Dixo, Bueno. que ás mulleres non lles pasaba eso. E A ver. digoche por qué. A ver, por qué? Porque se a ti antes che caen a las antiguas 500 pesetas, Como? e de repente velas aí. Como? Que dices? Como? Que pasa? Ai, Dios mío. E de repente miro para aí e non podo facer nada. Nin maiores nin menores. Hai que recuperar as 500 pesetas e, por se había algunha dúbida, imos tirar da auga lentamente por se acaso a auga Pero non te estaba sigo, non sei onde limpa. estás agora. Pero onde? eu tampouco. Pois mira, Tú eu estás levaba unha cazadora. Sí. Pero Vaquera. caeron 500 pesetas Pois sí. no mogollón. En moeda. Vale. Deixaches ali. No.
Deixa os cartos ali por 500 pesetas vas meter a mao ali. Non a metín. Entón, fun pillar unha culler. Claro, Maestra. pero eso pasouche na Máis túa grande. casa, non? Digo eu, na túa casa. E coñinchea. É a única maneira de que non se Bueno, durman as agora pernas. iso seguramente fai non máis xente da que parece porque agora hai análisis de heces. Entón, ti tes Que que bonito. coller un pouquiño da túas Hai heces. sempre eu conto, hai un cartel no Hospital de Santiago no laboratorio que pon el recipiente de las heces no hace falta llenarlo. Efectivamente, con un poquito llega. É verdade. No, en serio, Sí, é Claro, que... porque a xente cargalle. E directo aí. Que non falte. Bótale outra palabra. No, dice, Claro, un pensa pouquillo, que porque como é. ele recibe moitos cada día. Claro, un pouquiño. Porque un non pouquiño. entenden que hai un tubito, vale? O sea, non é o recipiente grande. No. É un tubito, Claro, vale? pero hai xente que eso pues non o sabe. E seguramente comparan o análisis de orina co análisis de sangre que Vale, hai. pero É unha antes Entón- díxome Patricia, pero Patricia sabe de cousas de saúde, Sí, sí. dixo, e tiña razón, unha persoa que durma ben e que vaya ben ao baño é unha persoa que está sana. Sí, Claro. Dende No, logo é ou moi hai algo importante. máis importante que estas dúas cousas? Para min non, a verdade, o sea, comenzar o día facendo as cousas ben, Ben. que ir Pero ao porque baño. ten que ser xa pola mañá ou que? Home, pola mañán Café. Por la tarde rock. Café. Por la tarde, rock. No, depende se tomas café, hai xente que non toma café, pero deberíamos de ir ao baño pola mañán. Que se escoitei outro día un médico que dicía o que está ben, pola mañá, en canto ven a luz solar, Claro. xa arrea con bucho. Eso quere dicir que os nosos biorritmos pues, van mellor. O noso organismo ten as súas horas, os seus Pero que hai horarios xente para que ten a facer. súa hora para eso, Claro, Claro. van como un reloxo. E tamén é importante ir sempre á mesma hora, é dicir, para non tener problemas para ir ao baño, de estresamento, do que sexa, é sempre bo ir á mesma hora. Mira, eso é cando tes temperado a vida, pero cando ti de repente coñeces a alguén, Sí. Coñeces a alguén, estás emocionada e tal, e vas A onde vas? uns días de viaxe. Ai, no, que claro, No. eso é diferente. De que vas falar? Sí. Cando viaxas, Non me vayas Que falar pasas fatal. desas habitacións do hotel que hai que está todo á vista. No, Que está a bañera ali no medio, Non has o váter no falado. medio, e tú estás dormindo, despertas e ves unha persona ali. esas non, Sabes do que che falo? Sí, vou comprar. esas non me gustan. Dixe moderno. No, No, moderno non é. Mira, vou comprar o periódico. Que lle vas dicir? Eu Bueno, a ver, tuve bueno, era moi novo, unha moza que xa levábamos tempo xuntos e dixeme, tiñote que deixar porque eu non podo máis. claro. Claro, porque era un piso moi pequeniño. Claro, E tú escoitabas a banda, te escoitabas. Pobriña, No, Todo, claro, era un drama. Porque era no momento que estabas enamorándote Claro. e no momento que estás co Claro, amor, claro. non é bonito escoitar. Non é bonito. Eso tampouco debería de haber moito, Non se pode. Non debería, Ai, pero... mamá, de verdad. Eu conozco parellas que non saben se a outra persona fixo ou non na súa vida. Que non os veu ni os sentiu nunca. Claro, Eu, claro. Eso é. Esas cousas son íntimas e persoais, pero sí que saio toda contenta. Fun ao baño, Vale. eso sí, pero xa está. Que hai que comer? Que hai que comer? A ver, hai que comer depende, o mellor para non ter... Estás flipando, que Eu isto non esperabas, gustoume moitísimo porque vin dixen, bueno, vou falar do meu libro, vou Claro, falar do pero que estou podemos facendo. falar igual, podemos falar igual. Que hai que Pero comer, bueno, que hai que comer? Que hai que comer? Hai que comer depende da persoa. Claro. O máis importante son outras cousas que hai ao redor da dieta, é dicir... Non estou de acordo. Por qué? Porque eu levanto pola mañá, tomolle un kiwi, unha mandarina e un café, bumba. Claro, ti, pero mellor ti non. Con Claro. kiwi, unha mandarina e un café. Non, unha mandarina. Non che Pola gusta a mañá. mandarina? Ui, Non che mira, gusta a mandarina? Eu digo unha Bueno, cousa, máis ou menos. Patricia, que é nutricionista. Sí. Eu Pode ser acórdome boa un persona día- igual, eso, non? Igual, Sí, é igual, verdade. non está reñido. Eu acórdome hai moitos anos, Sí. bueno, hai uns cuantos anos, que ti dixeches, se tomas unha laranxa, nada máis erguerte, Sí. condicionas o corpo para que engorde con todo canto come. Alambre. Non é exactamente eso. Non o sea, exactamente, aí pero está. sí. O sea, engordas por levantarte e tomar unha laranxa? Sí. Home, e que toma dúas fontes de churrasco, entonces que Tamén fai? engorda.
Ostras, é que non me digas... Non me vale. Non espera. engorda por tomar a naranja. Non digo que non sea malo ou sea bueno, pero non engorda. Non engorda. Pero como vai engordar por tomar unha naranja? No. Condiciona o corpo. Non é que engorde, non é que engorde. O que pasa é que a laranxa é colerética cola goga, é dicir, colerética cola goga. Estruxa, así, ¿no? Estruxar, e vacía a vesícula biliar de bilis. Sobre todo pola mañán. Entón, se ti logo... O sea, a noite dicen que é mala tamén a naranja. Claro, é que a laranxa é unha fruta... E cando a tomo logo a naranja, que está na naranja salía que se a media perden. mañán unha hora boísima. A media mañán a laranxa moi boa, porque Pero é non, unha é verdad. fruta, é verdade, é verdade. verdad, sí. Entón, que hai que comer para non ter problemas para ir ao baño? Sobre todo é importante deixar tempo entre comida e comida, é dicir, comer 3 veces ao día como máximo. Porque tú, por exemplo, cando comes un polo, tú comes polo agora. Sí, polo. Eso canto tempo tarda en arrancar? Depende Depende de unha cousa... Como? Bueno, eso tamén. Pero depende de unha cousa importantísima que non facemos nunca, que é masticar. Entón, para que estea pouco tempo no estómago, ti tes que masticar a comida. Eu si vou ahora mismo ás 10:30 ao baño, ahora mismo, Sí. que estou botando? Da mediodía ou de onte? Home, eu penso que Porque se eu vas tampouco agora... me fijo, tampouco me Eu estou... penso que o de onte. Sí. Tería que ser un pouquiño Eu claro. de onte. Se comes agora, sí, o de onte. Porque a digestión tarda moitísimo tempo. A comida, ti imagínate que a comida que está no prato ten que facerse unha papilla, pero papilla máxima para poder atravesar as células intestinais, os enterocitos. Entón, eso ten que estar moi batido. E eso non se fai nunha hora. Vamos a avanzar. Entón, masticar. ¿No? Vamos a masticar, sí. Sí, pero hai xente que non mastica. E logo quere comer azúcar. O que non É ten dicir, dentes porque lle vai facer. Claro, pero hai xente que pensa que o estómago ten dentes. E non ten dentes. Hai que masticar moi ben. Vamos a avanzar. Cal é o color bon? O color bon que ten que color ten que Marrón. salir? Marrón. Clarito? No demasiado clarito. porque eso Marrón quere oscuro. dicir marrón, sí, marrón. Oscuro. Marrón oscuro. Marrón. Claro. Que tal? Porque se é moi pálido, eso quere dicir que podes ter problemas digestivos, de intolerancias, igualmente as texturas son moi importantes. Hai xente que vai ao baño, pero fai boliñas, eso non é bo. De feito, hai Como unha... as ovellas. Efectivamente. As ovellas non. Como as abellas, Vale, non. unha cousa. Que opinas desto? A ver, O outro día lín que había que tirar da cisterna ca tapa baixada para que non saltaran bacterias po baño. claro, eso é verdade. Eso é moi importante. Eso é moi sobre En serio? todo. Sí. Tú tiras da cisterna ca tapa baixada? Claro. Sí. Según Sí. cae... Ah, sí, eu tamén, ver, si, ahora que me segundo acordo, cae, sí, sí. No, a ver, Pica. eu fago dende hai pouco. Pero si se mancha a tapa toda. No, pero que, pero Roberto, como se va a baixar la tapa? Non tes un manexo do papel higiénico. Pero tú cerras a tapa para tirar da cisterna. Claro, Pero é o mellor. Pero que a min gustame ver como vai todo. Ah, vai, bueno, vai. eso é diferente. Claro, ese tío pasas Gústame ben. ver a movida Claro, aí. ese tío pasas ben aí. Oye, fantástico, me entendes? Non Pero é vou bonito a de ser ver eu como fai, blum, que blum. che diga, non o fagas. Pero, Roberto, non podes estar moito tempo sentado. Sabes? Porque se ti estás moito tempo sentado é cando se che poden dormir Pero as pernas. é que din que hai que outro día tamén me dixeron que hai que estar no váter e hai que ter as pernas elevadas. Claro, os xeonllos... Pero eu así non aguanto nin unha hora. Ai, pero tes que practicar, Roberto. Os xeonllos teñen que estar por riba da cadeira para que o recto este recto. Unha cousa así. Exactamente. Ah, sí, claro. Ai, pero eu así co móvil podo botar todo o día, Pero é seguro que non se che dormen as pernas. Claro, porque é moitísimo máis cómodo. Ademais, así non faz tanta presión. Sabes? Eu podo estar así e falando ca xente da casa, Sí! Imos visitar... Boas tres, sí! No, teño pádel agora, vale? Sí! Entres non abra da porta. Vamos a Acabou túa o papel! casa. É a mío, cando fuche, ignorante. Vamos a túa casa a esa hora, a ver que tal. Vamos ahora contigo, Isabel, non te preocupes. Antes vamos, está preparada Eva. Veña, Eva Iglesias, aplauso para ela. Isabel. Que tal, corazonciño? E de vos, que vos conocíades vos? De toda a vida. Eu son a irmá maior, pero funa deixando que fixera, e mira que fixo.
Fixen. Que tal, corazón? Non te fíes moito dela, que antes de entrar dixemela, mírame aí que edad ten Isabel, porque Isabel ten que ser, No, ser máis dixen, nova que ti. mira que edad ten porque eu vexo a sempre igual. Non pasan os anos por ela. Moitas gracias, meu corazón. As que somos desa década, non? Increíble. Totalmente. É que a verdade ti fixeches un montón de cousas, non A só... min dixome outro día, dixome unha veciña, Sí. cando che dicen estás igual, todo vai ben. Pero o día que non che digan estás igual, Mal. que quer dicir eso? Non sei. Que se foron para a casa e chegar a casa dixeron ai, Dios mío, que baixón pegou Isabel. Sí ou non? Se non cho din, Mira, nada que non nos pasa a calquera en calquera momento. Mira, aquí hai camareiro. pero tú tes mala edad na Wikipedia, que miramos na Wikipedia, tela mal. Eu teño unha No, edad... tela mal. A miña tamén definida. está mal. A túa está mal. E que pon na Wikipedia? Pon... Pero se está mal, podela dicir. Non, claro, sácame un ano. Ai, sí. Sí. E que No, edad pois me a ela pon a mí? sácalle 3 ou 4, Ti tranquilo, vale? Ti a calar, que está todo moi Pero ben. da igual, a edade non pasa É un nada por número. dicila, Pero non? que- A verdade eu non é teño que problema, ti pero- has traballado moitísimo, levas toda a vida, o Le va a ganar normal é moitos- que teñas... le va a ganar moitos cartos, ¿no? Claro, A ver, e mereceos, amoriño, por suposto. Eu deime de conta, agora que estou aquí, que podo dicir, que canto máis fagas peor é. Eu agora vou ter un espectáculo que se vai chamar Estrelas de Mar, porque realmente mola moitísimo, Patricia. Non facer Eva, nada. sabes o que é? Que só tiñes que estar pendente de que che dé a marea unha ou dúas veces ao día, pero que ainda por riba veña ela e non tiñas que ir ti. É o O sea, tú futuro. estás por non facer nada. Claro, porque ser superwoman é un rollo. Sí. Entón, eu chego aquí, non? Isabel Blanco, productora, actriz, verdad, eres productora. presentadora, non sei que, non sei E é canto. verdad. Que va? Eu aspiro a ser Estrela de Mar. Estrela de Mar O está sea, non facer nada. así, A Paquirrín foi ben. aberta de brazos e pernas, non? É dicir, no, Estrela de Mar, Estrela de Mar. Ninguén quere traballar moitísimo, non? Epa! Non queremos traballar máis. Ai, pois a mí gustame Non, traballar. estou de acordo. Eu en canto teña cartos suficientes, vou facer eso tamén. Pero tamén é que a mí gustame traballar. Traballar a salud? Sí. Sí, A verdade sí, é que sí, gústame. Sí, sí. Sí, si non eu O que aburrome. pasa é que No, hai eu que tamén, traballar a mí donde me un o disfruta, Ai, ou polo claro, menos intentar claro. eso. Pero É eu isto. penso que é o A máis xente, importante. ahora en serio, a xente que ten xente na casa prefere ir traballar, o que vive solo, non. Pero a xente Claro. que ten... A Eu xente que prefiero ten ir traballar. que estar na casa, non? Moito. Eu Pero estou vas yo. facer un espectáculo, de verdade ou non? Sí, sí, sí. A ver, pero conta algo. Eso, contanos. Sí, no, vamos Metelle promoción. Eu levo moitos anos desenvolvendo proxectos e tal. Este é un deles, que chamase Estrela de Mar. É realmente, é unha crítica graciosa sobre o que é a sociedade coa muller. A sociedade non é consciente que a muller ten que estar ben, porque dela depende toda a sociedade prácticamente, non? De que ela estea ben, polo menos o 50%, Home, ou algo máis. Son do as que 50%. cuidan a xente, basicamente. Basicamente, Xa non che digo máis. cando ti tes un problema non vas a preguntar a unha influencer de 19 anos, vas a preguntar a unha irmán maior ou a unha nai ou unha avó e tal, eu como son así moi das matrioscas de Galicia, non? Eso é. Onde estábamos nunha mesa, estábamos dicindo que as mulleres da man pequena son as que construíron as que fixeron posible Galicia, non? Se tiñan a man pequena, pero traballaban moito. As princesas pouco Bueno, defenderon, aquí falámoslo moitas veces, da... As que vestían de negro, como a miña Paelas. boa. Aquí falámoslo... Ainda falamos hai pouco de unha xeración de mulleres que está morrendo, que xa Ai. teñen unha edad, unha xeración de mulleres que criaron aos fillos sin estudios e sin tempo. E educaron aos fillos e as fillas sin estudios e sin tempo. Sin ninguna das dúas cousas. Eu creo que fixeron bastante ben. E son a xeración que agora, por desgracia, pois, bueno, xa ten unha edad e está... A esas mulleres é a que tiñamos que facer rotondas. Totalmente. E esas mulleres termaron da temperatura de Galicia. Fixeron que non enfriara a cousa, porque agora nós pasámolas para quentar a cousa. Claro, entón eu admiro moito esas mulleres. E tú veste volvendo a túa xubilación, que falta moito ainda, por exemplo, en Suiza, que é onde vesti, de Suiza? Ou non? Ou nunca te ves volvendo a Suiza? Eu estou como a xente retirada, 6 meses en Canarias e 6 meses aquí. Eu tamén me vexo 6 meses en Sí, Suiza, en serio, esquiando.
Sigue siendo para... Si vou todos os anos... Ten ali eucaliptos en Suiza. En serio? Carai! Eucaliptos. Creo que fixemos unha cousa moi bonita con Suiza e Galicia, verdad? Que é o que nos traías ti, non? Sí. E cas vacas. Sí, sí. É que a min, jova, antes estabades falando de caquitos e a mí gustaba o tema e agora cambiades de tema. Que che quedou? Que duda che queda? Aporta. Non. Aporta a túa bolita de area. Non son dudas, eran moitas aportacións que tiña sobre o tema. Aporta pero... unha, vexe. Ahora xa non me acorda, xa foi. Ahora vamos a xogar. É que é un tema apasionante. É que a mí eses temas gustanme moito. O tema da caca dá para falar moitísimo. O tema da cagada. Non poñamos eso. Pois agora acabou o tema, agora vamos Ahora acabou o tema, ahora vamos a xogar. Tendes que... Vas xogar ti e Patricia. Veña, vale. Vale. Eu tampouco sei, No? No. Pois xa somos... Sei unha que miramos no ensayo, Somos pero catro. solo sei esa, Somos catro que non sabemos. Vou poñer imaxe. Vale. Poño unha imaxe e vos tendes que adivinar se é Galicia ou Suiza. Pero espera, a ver se me vou eu ben. En todas as imaxes hai vacas. Guau. Ah, sí? En todas? Pois xa Claro, sabemos porque tamén. Suiza e Galicia comparten eso, non? Bueno, Que as Sí, vacas... é paisaxe. A cousa máis parecida a Pero Suiza. as vacas É que tamén. é moi A ver. difícil. Galicia ou Suiza, unha foto. Que xogue só Isabel, que é a máis lista de todos. Teño Estamos días. aquí na mesa, é a máis lista de todos. É que máis Teño días. Sabe non sei cantos idiomas, Claro. listísimo. Pero se che Non lle digo, valeu para nada, pero é moito mellor ser estrela de mar. A ver as fotos. Veña, va, primeira imaxe. A ver. Ajá. Ostra, Ah, mijo. que vacas tan bonitas, verdad? Que vacas tan bonitas. Buah, Que son pouco preciosas. eucalipto ou encolitro. Son piñeiros, non? Piñeiros? En Suiza hai piñeiros tamén, non? Así. Ou non? Pero non sei eu, Eu penso que pola vaca, non sei, polo tamaño, penso que Galicia. Non disimules, que esta foi a que miramos no ensayo. Non andes disimulando. Entonces que... Esta foi a que Con miramos no esa foto ensayo. yo, es Galicia. Non vais de chulita ahora. Pues, pero no iba de listilla. Ibas de tampoco, listilla. No. Porque esta foi a que miramos no pero ensayo. entonces, ¿qué hago? Me callo. Deixa. Me callo. Pero no ensayo No, na acertou. siguiente foto, va. Bueno, vale. Ah, es verdad. Hai más. Perdón. Aquí no xoga había Isabel. caído. Xoga tú, Isabel. Es verdad, tiene razón. Xoga. Calle. A miña idea, isto quere confundir, pero ha de ser Galicia, non? Veña. Ti dis Galicia? Pois veña, vamos comprobar se é Galicia ou Suiza. No me felicito. Era difícil, Ahora sí Estaba podes moi ben xogar, Patricia. pensada. A siguiente xa podes No me xogar. fixen a propósito, No, pero no ensayo acertastes tamén, Veña, vamos coa segunda imaxe. A ver. As vacas son as mesmas. No, Pero sei cal é a diferencia. Pero as casas non, As casas. Hai casas alá, sí. As casas non son. E esas casas eu que son... penso... Bueno, se é Galicia, porque cada un fixa a casa onde Que lle va Galicia. un pali. En Suiza seguro que as fan pegadiñas. Tampouco. Non ten por qué, A ver, a paisaxe, cuidado, pero as casas, eses tellados, é Suiza fixo. Bueno, ou é Eses palá, tellados. non é Galicia. Ti dis Date que non cuenta é Galicia. As vacas están máis limpas en Galicia que en Suiza ou non? Mira, en Suiza están subvencionadas. As vacas. Sí. E aquí está a manjantería todo. Como subvencionadas as vacas? Claro, están subvencionadas por se pechan as fronteiras, eles teñen carne, leite e demais cousas. Así que inflan a xente a comer yogures. Canto che dan por cada vaca que tes? Ai, eso non sei porque non tiven vacas, Vale, Ainda que vale. fixo unha película ali. Está subvencionado. Que vas dicir Non que é tiven isto, vacas. Isabel? Que vas dicir? Isto é Suiza. Patricia? Polas casas, non? Patricia? Hai tempo. Patricia? A ver, eu penso que é Galicia, pero agora dubido un pouco. Pero venga, Galicia. Eu diría Galicia, eu creo que se equivoca. Eu bueno, Galicia pero penso. entón non É que viaxei. vexo Porque está o prado as mal casas cortado, moi as grandes vacas cada ali. unha vai pa un Pero eu lado. penso que é Galicia tamén. Mira ali uns sí, eucaliptos. eso dá... A ver, Isabel, céntrate. Amor, Galicia ou Suiza? No, eu estou centrada, pero as casas, dime que é alá. Claro, Ah, que a Suiza. mí as Pues casas... veña. A Leira non, Veña, vaite con Suiza. Vamos a comprobar, Isabel di Bueno. Suiza, Robert e Padre din Galicia, Eso é Galicia seguro. e é... Suiza! ¡Bravo! No parecía, É Pero que... por qué? Por qué? Por as casas. Por as É por casas. las casas, sí. Os Son moi gran, son unha forma diferente. Os tellaos, que sí. tío.
pola neve, non? Son así. Sí, había, estelladas, sí, eso bueno, eu agora non vexo tan ben como antes, pero... Dúas de dúas, Isabel, dalle. Veña, terceira imaxe, Galicia ou Suiza? Ai, non sei. Aí va. Eu como son de Santa Comba pode ser... Estes poden ser suizos, mira, unha ten pinta de Suiza, pero os cal é a outros pinta? poden ser da miña terra de Santa Comba, quero dicir. Claro, que está difícil, Entendes? verdade? Claro. Pero cal é a pinta da Suiza? A Santa María, a pinta, mira. A pinta é... Suiza, Mira, é penso. Suiza seguro. Pero por qué? Pola vaca. Porque pon a Paréceme- camiseta do tío Southampton. Bueno, e iso non pode poñer... Nós tiñamos ali unha señora de 90 anos que andaba ca sudadera de É que a Universidade de Ucla. rapaza paréceme de Mira, Suiza. porque Aquí, a non maneira sei. de delimitar as leiras non ten pastor. Bueno, ou se ten pastor é un pastor suizo. Sí, eu creo Eu penso que... que Suiza. Sí, é suizo. A SF é unha promoción de algo electrónico de alá. É o ratibrón de Suiza. É o racimo. Vale, veña, Suiza, veña. Confirmado, por Vamos a ver se é Suiza, A comprobamos ver. se é Suiza ou Galicia. Ahora, polos peinados podía ser daqui. No, é Claro, Suiza, é Ou podía Suiza. ser un Pero veciño penso que meu é de Suiza. Castro, en Freixo. A roupa, non? O entorno. Unha máis, última. Venga, va. Última. Última Vamos, imaxe, Adrián. compañeiros. Ostras, acertou as tres, Isabel. Buah, é Espera, increíble. a ver. Ole. Ai, sí, axudadme. Vaya torazo, Vou acomodindo o público, vale? Isto é difícil, Vaya cachalote. Isto polos cornos, verdad? Que lle pasa? Polos Galicia, cornos ¿no? é daqui. Sí, Por Galicia. Non teño, Dalo vamos alá. de Lugo. Tu viche moita neve en Suiza, ou non? Eh? Tu viche moita neve en Suiza? Eu vin moita neve en Suiza, pero sabes que pasa? Que eu, claro, de Pedrafita para lá non son coñecida, pero por Pedrafita haiche unhas paisaxes similares e teño visto desto, pero sobre todo sonan os cornos. Pero que lle pasa aos cornos? As de Suiza non teñen. Teñen, pero son Non tan, distintos. non tan, non? Pero iso será unha vaca ou un boi? Esto, no, pero quero decir, eso é o animal boi, que ti queres ¿no? que se... Porque mire como é, sí. É un boi. Pero quero decir que é da lá, de toda a vida de... Da lá, de Suiza. de Lugo. De Galicia. Sí, De Galicia. Ti tamén dis que é Galicia. Eu tamén digo que é Galicia, Ti sí. tamén, A Robert. parte que o público dixo que era Galicia, verdad? Galicia, non teño ni verdade? idea. Dixo un ali, ese boi conozco eu. A ver, Veña, vamos con Galicia, probar. veña. É Galicia ou Suiza? ¡Galicia! ¡Ay, me encanta! ¿Qué te parece, Roberto? É bueno. É listísima, É bueno. Acertou. Fala de verdad. Cando vamos poder ver o Puxeches espectáculo? O Non dá máis? espectáculo, ainda estou aí, non Vale. teño tanto equipo como a ti, Avísanos. pero... Avísanos, pero avísanos. Sí, Avísanos. sí, teño Eu dicía antes de presentarse, antes de presentarte, é verdad, que a xente querte moitísimo, a xente que non está Eu vendo a agora de xente. televisión de Galicia. Tú notaralo pola rúa, pero eu, de alguma maneira, aquí cando ven xente que lle quere a xente, notámoslo tamén. Sí. Eu quero vos moito a vos e quero sobre todo moito ao público porque gracias ao público é como cheguei aquí, Televisión de Galicia é a miña casa. Ole! Bravo. Ole. Hola, Coque! Nos volvemos mañá, quedan con Gracias. Expediente Oculto. No perdan. Vémonos mañá. Gracias. Chao.